A primeira fase da Estratexia 2018-2022 superou o seu obxectivo inicial de 20.000 retornos, acadando un total de 28.000, mentras a segunda fase 2023-2026 duplica recursos e medidas, con máis de 100 accións e un investimento de 450 millóns de euros para favorecer o regreso de 30.000 galegas e galegos. No primeiro ano desta etapa retornaron 8.500 persoas. A Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno acompañou a preto de 32.000 familias. O modelo galego de atracción de talento pois está amosando o seu potencial e creo que vai ser un referente. Me refiro fundamentalmente a atraer talento ligado, ademais tamén, o que teña arraigo na nosa terra, ligado, como digo, aos galegos e galegas do exterior. Nos facemos unha aposta moi importante polo retorno deses galegos e galegas do exterior, aqueles que queiran volver, que queiran moverse do seu país de orixe, pois que o fagan preferentemente a Galicia. Temos diferentes liñas de traballo. Eu destacaría sobre todo o programa Retorna, Cualifica, Emprego, no que poñemos en comunicación, poñemos en consideración, unimos, por un lado, aqueles galegos e galegas do exterior que queren volver, e por outra banda, as nosas empresas que teñen pois esa necesidade de traballadores, poñen enriba da mesa compromisos de traballo. Ata o momento, máis de 6.200 familias retornadas procedentes de máis de 60 países beneficiáronse desta liña que permitiu mobilizar arredor de 16 millóns de euros para garantir unha primeira estabilidade económica ás persoas que deciden regresar á nosa comunidade. Eu teño que recordar que moitos dos galegos e galegas do exterior os seus pais, os seus ascendentes, cando se foron precisamente para ter os seus propios negocios nos países de destino, non? Na Argentina, en Uruguai, países que visitamos habitualmente, que vemos que houve moitos galegos que emprenderon. Por lo tanto, esa cultura emprendedora que agora traen os seus descendientes, pois é moi interesante para Galicia e ademais digo que tamén aportan novidades respecto do que poida estar aquí desenvolvéndose normalmente, porque traen as aprendizaxes que tuveron nos seus países de orixen. Eu creo que estamos lo vendo a través dos polos de emprendemento, como moi ben decía vostede, pois eses 4 polos que temos en Ourense, se está vendo unha porcentaxe importante de emprendedores retornados, e para nós, digo, é moi enriquecedor, e creemos que ademais en certas partes do territorio van a ser unha parte moi importante dese emprendemento, dese comercio, desa necesidade de manter os servicios básicos no conxunto do territorio para que a xente, como non pode ser de outro xeito, nun territorio como Galicia, siga vivindo nel.